Dice que a xustiza é cega. Iso significa que non pode facer distingos, que ten que ser igual para todos. Hoxe segue habendo injustizas, pero xurídicamente todos nacemos iguais ante a lei e os tribunais e as institucións teñen que garantir os nosos dereitos fundamentais. O acceso á xustiza por parte de calquera cidadán é algo moi recente e supuxo un paso de xigante na historia da humanidade. Xustiza é darlle a cada quen o que é seu. A historia da loita pola xustiza é a crónica de como o ser humano se foi defendendo con normas da arbitrariedade e da brutalidade do poder. Unha viaxe que vai desde a vinganza e desde o ollo por ollo ata a intervención dun terceiro, o xuiz. Pero case sempre, quen tivo o poder tamén quixo ser xuiz e estar por enriba da lei. O cárcere, como este de Teixeiro, é o lugar onde cumpren condena aqueles que cometeron un delito grave, que vulneraron dereitos básicos doutra persoa. Hoxe os galegos temos dereito a ser alguén, a ter algo e a expresar libremente os nosos pensamentos. Neste capítulo, ímoslles contar como os galegos tratamos de defender estes tres dereitos en tres momentos históricos nos que a xustiza se impartía con diferentes varas. Este edificio de capitanía foi sede da Real Audiencia do Reino de Galicia, creada polos reis católicos aquí na cidade da Coruña e que durante 300 anos fixo as funcións de Tribunal Superior de Xustiza. Tribunal ao que apelaban en última instancia os galegos que podían cando se sentían vítimas dunha injustiza. Pero naquela sociedade de privilexios do antigo réxime, os xuíces reais convivían con xuíces señoriais e cos eclesiásticos, nunha sociedade na que os dereitos non eran universais. Conforme á Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que caben neste libriño, todos nacemos libres e iguais en dignidade e en dereitos. Todos somos fillos dun pai e dunha nai que nos dan un nome e uns apelidos que conforman a nosa identidade xurídica. Pero non sempre os pais legais coinciden cos pais biolóxicos. Aquí, neste Instituto de Medicina Legal da Universidade de Santiago, realizanse ao ano unhas 150 probas de paternidade. Pero, por que é tan importante saber quen é o pai dun? Cando Cleopatra se presentou en Roma con un fillo e lle imputou a paternidade do neno a Xulio César, creou un problema político que algúns historiadores relacionan co asasinato de César. Ata o século XX, máis alá do parecido físico, a única e feble proba de paternidade eran as declaracións de testemunhas. Hoxe, os análisis de ADN determinan cunha certeza prácticamente absoluta quen son os proxenitores de calquera persoa. Estas probas solicítanas homes desconfiados e mulleres necesitadas de que o pai biolóxico dunha criatura comparta o esforzo, o gasto e a responsabilidade de criala e de educala. Hai tamén outros motivos para probar parentescos, como poden ser o cobramento de herdanzas ou incluso a obtención de nacionalidade. Os test de paternidade son moi recentes como proba xudicial. Antes, os xuíces consideraban a paternidade como unha cuestión de imposible probanza no físico. A protagonista da nosa historia non tiña ao seu dispor probas de ADN para demostrar quen era o pai do seu fillo. Esta é Rita Caxiao, natural da parroquia de Vilouzás, pertencente ao partido xudicial de Betanzos. Ten 24 anos e está solteira. Cando lle morreron os pais hai pouco máis dun ano, Rita entrou a traballar como criada na casa duns parentes ricos, os Núñez Baamonde, na parroquia de Mántaras. A casa dos Núñez tense por ser unha casa de virtudes cristiás, unha casa orgullosa do seu morgado, Miguel Núñez Baamonde, capitán de alarma. En unha casa así non poden consentir o que está pasando. Rita está embarazada e iso atenta contra a honra da familia. Rita sabe ben que Miguel é o pai da criatura que está agardando, pero tamén sabe que pouco pode facer para evitar que a boten da casa. Esta é a igrexa de San Salvador de Vilouzás, a parroquia de Rita Caxiao no concello de Paderne. Naquel tempo, cando unha solteira quedaba embarazada, as autoridades religiosas obrigaban a espontanearse. Isto é, a presentarse diante da autoridade e declarar espontaneamente quen era o pai da criatura. E iso foi o que fixo Rita Caxiao presentándose diante do cura desta parroquia e dicindo que o pai do seu fillo era don Miguel. O capitán de alarma Miguel Núñez Baamonde é un home respetado.
persoa de renome en toda a comarca, visita o escribán do Real Correximento de Betanzos. Quere presentar unha querela criminal contra a súa curmá Rita Caxiao, criada da súa casa ata hai poucos días. O motivo é que Rita presentouse ante o correxidor da cidade declarando que don Miguel era o pai da criatura que levaba no ventre. O capitán nega toda a relación carnal coa que fora a súa criada e considérase calumniado. Manifesta que a súa honra e boa reputación quedaron danadas e un home do seu rango non pode permitilo. Estamos en Mántaras, no concello de Irixoa, de onde era veciño o noso ofendido capitán. Naquel tempo, o que fixo Rita Caxiao non era o normal. O normal era que unha muller solteira que quedaba embarazada dun fidalgo ou dun eclesiástico, convencida con ameazas ou con cartos, lle atribuíse a paternidade a calquera descoñecido que supostamente a violara, ou a un carpinteiro ou un canteiro que pasaba pola parroquia. Diante do escribán do Real Correximento de Betanzos, Rita trata de contar as cousas tal como sucederon na casa dos Núñez de Baamonde. No ano que botou servindo ali, traballou en todo o que lle mandaron, como debía de facer unha criada. Rita recoñece que mediante palabras e promesas de matrimonio se deixou convencer polo seu curmán, Miguel Núñez, para que tivese trato carnal con el. Baixo xuramento, Rita afirma que non tivo relación con ningún outro home máis ca con don Miguel. Como resultado deses encontros, repetidos en varias ocasións, quedou encinta. Sen ningunha dúbida, don Miguel é o pai da criatura que vai vir ao mundo. Rita non entendía como dicir a verdade podía ser un delicto. Aquí, no Arquivo Municipal de Betanzos, gárdase a acta da querela que en 1811 lle presentou o capitán de alarma Miguel Núñez a Rita Caxiao por afirmar que el era o autor do seu preñazo. Na páxina 3 desta querela está a declaración dela que di no haber tenido ninguna otra comunicación con hombre alguno más que con dicho don Miguel. E na páxina 11 está a resposta do representante de Miguel Núñez, que di: vaya, yo no sé cómo dicha mozuela mal aconsejada y peor dirigida tiene el arrojo de salir por donde sale. O representante de don Miguel explica quen é realmente Rita Caxiao. Unha tunanta, lixeira de cascos, vagamunda de profesión, lidiá e ociosa por destino, amante dos homes e doutras cousas por instinto. Nos meses que estivo na casa do pai de don Miguel non foi posible termar de semellante coqueta que non deixou de ir a festas, feiras e mercados. Así, cando o prudente amo e a súa familia comprobaron a depravación da criada e considerando que unha casa de religión e recollemento non se podía expoñer a tales riscos, desfixéronse dela para a tranquilidade da súa conciencia. Pero as acusacións do representante non quedan aí. Asegura que ao pouco de votala, a baixa catadura moral da moza Rita levouna a prostituirse quedando embarazada. A conclusión é que a unha muller así non hai quen lle poida crer. Ata hai pouco, cando unha muller solteira quedaba embarazada, o autor da preñez non contraía deber ningún. Toda a responsabilidade e o escarnio social recaían na muller. Nesta casa de Cova de Tribes, a comezos do século XX, vivía un cacique local, o que era coñecido como o Lobo de Queixa. Nunca casou, pero os vellos recórdano pola cantidade de fillos que tivo con mulleres da comarca. El mesmo se gababa de que algún ano 22 fillos seus marcharon facer o servizo militar. A mediados do século XX había comarcas de Galicia nas que máis do 25% dos nacidos vivos eran fillos de solteira. Tradicionalmente, unha solteira embarazada acudía ante o xuíz local a declarar de quen quedara embarazada, sen que isto supuxese obrigas maiores para o suposto pai. A partir de Carlos III, esa declaración da embarazada solteira deixa de ter validez, a non ser que o pai recoñecese ser o proxenitor ou que existisen indicios suficientes para atribuirlle a paternidade. Cousa que moi poucas veces sucedía. O habitual era que un veciño sen demasiados recursos nin reparos recoñecese como propio o fillo doutro despois de chegar a un acordo económico co pai verdadeiro, que nos máis dos casos era unha persoa privilexiada. Houbo excepcións, pero non foi o caso da nosa protagonista. Rita Caxiao deu a luz o seu fillo que naceu forte e san.
Un mes antes do parto, vendo que nunca ia dar conseguido que o seu capitán recoñecese ser o pai do neno que levaba no ventre, amañou para que o correxidor de Betanzos lle dese licencia para irse vivir co irmán dela en Vilouzás, a cambio de ter ali o seu fillo e de manterse despois casta e honestamente, sen causar nota nin escándalo. O xuizo rematou pola renuncia dela a seguir co preito. El aceptou pagar as custas xudiciais e ela renunciou a presentar no futuro calquera demanda de paternidade contra el. O xeito como rematou este xuizo supón un fracaso da xustiza e evidencia o abuso de quen ten poder, estatus social e cartos. Polo tanto, o fillo de Rita Caxiao nunca puido levar o apelido do pai, nin, por suposto, herdar ningunha das propiedades paternas. Do dereito á propiedade e dos documentos que o acreditan é do que vai tratar a nosa seguinte historia. Desde sempre en Galicia a propiedade, máis ca un dereito, é o que define a nosa condición humana. Somos o que temos. Mellor dito, somos os ferrados de terra que posuímos. Perder parte desa terra que é nosa é como perder parte dun mesmo. Por iso, non é de extrañar que a propiedade da terra en Galicia dese pé a tantas liortas e litixos. Este foi e segue sendo un dos actos máis despreciables que pode facer un galego contra un veciño. Arrincar un marco e movelo de sitio é un xeito de roubar, pero tamén é unha ofensa e unha deshonra que debe ser reparada, no mellor dos casos, acudindo á xustiza. A nosa seguinte historia ten que ver cunha disputa de séculos pola propiedade duns montes. Aconteceu aquí, en Cova, no concello ourensán de Trives, hai máis de 400 anos. Os feitos que lles imos contar están narrados neste documento que foi guardado polos veciños durante séculos. Esta carta de privilexios de Santa María de Cova foi outorgada polo rei Felipe II en 1584 e confirmada por Fernando VII en 1814. As cartas de poboación ou de privilexios comezaron a outorgalas os reis no período da Reconquista para ir asentando poboación nos territorios recuperados a cambio de someterse ao monarca e de pagarlle impostos á facenda real. Ata hai pouco, estas reixas eran de ferro, porque aquí estivo o cárcere de Cova. O rei Felipe II outorgoulle a esta vila institucións de xustiza e de goberno, pero que foi o que aconteceu para que Felipe II tivese que mandar un xuiz e un escribano real aquí en 1584? Pedro Yáñez e Bartolomé Pérez están subindo o seu gando á serra. Pero nesta ocasión o gando espántase como se ventase os lobos que andan polo monte. O que ventan as vacas é un fatado de homes agochado entre as xestas. Con moito traballo, Pedro e Bartolomé conseguen chegar ao punto onde tiñan pensado deixar as vacas. Pero ali, os veciños de Casteligo, Bidueiro e Chao estános agardando para darlles un escarmento. Están mandados polos homes do conde de Lemos, un nobre que leva anos disputándolle estes pastos ao mosteiro de Sobrado de Trives. Pola superioridade numérica, os atacantes apenas atopan resistencia e conseguen rapidamente o seu obxectivo. Marchan cun botín de 14 vacas. As campás desta igrexa de Cova chamaron a reunión aos veciños á caída do sol daquel día de maio de 1567. A indignación era enorme. Coa chegada da noite, a reunión trasladouse á taberna, e ali os máis novos clamaban vinganza, pero os máis vellos só pedían xustiza. Na taberna de Pero Estévez os ánimos están demasiado soliviantados. Os veciños están queixosos porque o mosteiro de San Paio de Antealtares de Santiago, propietario de todas as terras de Cova, non as defende como debera. Se eles non poden levar o gando á serra, non lle poderán pagar a renda ao mosteiro, nin lles quedará nada para vivir. Os mozos máis arroutados queren vinganza inmediata, pero os máis vellos apelan a un documento do 1297 que fixaba os límites do termo de Cova. Finalmente, deciden solicitarlle ao Xustiza de Trives a revisión e confirmación dos marcos. Á comprobación terán que asistir tamén os foreiros do conde dos lugares veciños de queixa. Como desde hai séculos, os límites dos montes de Cova seguen hoxe fixados por penedos como a este. Cada un destes penedos ten o seu nome. Esta é a pena das Veigas. Ten tamén
un C de cova e unhas cruces como marcas identificativas. Pero antes de conseguir esta división definitiva, en 1584, os veciños de Cova aínda tiveron que gañar algunha que outra batalla. Os veciños de Casteligo volveron co seu gando e o roubado á serra de Cova. O bacharel Bartolomé López, xustiza de Tribes, encabeza a comitiva de Cova. Intenta chegar ao punto onde está o marco de división, pero os veciños de Casteligo saenlles ao paso e non lles permiten seguir avanzando. Din que aquelas terras nas que están xa pertencen a Queixa. O xustiza, ao ver como se poñen as cousas, decide que é mellor retirarse. Nesta ocasión, os veciños de Cova levan a lección aprendida. Os enviados do conde, vendo que levan as de perder, optan por fuxir abandonando o gando no monte. Agora serán eles os que terán que negociar un rescate se queren recuperar as súas reses. Tres meses despois daqueles enfrontamentos, o 3 de outubro de 1567, o daquela conde de Lemos, Antonio de Lemos y Cadórniga, presentou demanda contra os veciños da Cova aquí, na Real Audiencia do Reino de Galicia. Pero mentres a xustiza resolvía, o conde lanzaba os seus vasalos contra os veciños de Cova. Pero os de Cova, xa mellor armados e adestrados, repelían con éxito todos os ataques. Os enfrontamentos e os preitos medraron ata que o conflicto chegou a oídos de Felipe II, que decidiu tomar cartas no asunto. O que fixo Felipe II foi conseguir que o Papa Gregorio XIII lle concedese unha bula para poder mercar os dereitos que as monxas deste convento de San Paio de Antaltares en Santiago de Compostela tiñan sobre os coutos de Sobrado, de Somoza e da Cova de Tribes. Despois o rei vendeulles eses dereitos aos veciños da Cova e dotou a vila de institucións para que se gobernasen por si mesmos e para que impartisen xustiza no nome do rei. Pola real cédula de Felipe II, o xuiz real Diego de Zamudio vai outorgar á vila de Cova os órganos necesarios para o seu goberno. Conforme ao ritual establecido, entrégalle ao alcalde rexedor de Cova as varas da xustiza coas que lle dá a vila capacidade para xustizar no nome do rei. Ademais, tamén lle outorga a Cova o poder para nomear representantes da xustiza e outras autoridades locais como o alcalde, o alguacil e os demais oficiais que fosen necesarios. Así pois, esta Real Vila de Cova pasou a ter os mesmos privilexios e competencias que calquera outra Real Vila do Reino de Galicia. Para facer cumprir as penas, o xuiz, ademais dun cárcere, mandou construir unha forca e unha picota que foron instaladas aquí, na entrada do pobo. De feito, esta fonte segue sendo coñecida hoxe como o Pozo da Picota. Pero, que era unha picota? Esta foi a picota da alberguería no concello ourensán de Laza, hoxe reconvertida en poste. As picotas eran unha especie de chantos de pedra que se colocaban na entrada das vilas. Alí atábanse os condenados para que sufrisen o escarnio de todo o pobo e tamén se colocaban nelas as cabezas dos axustizados. Ademais da posibilidade de coñecer a súa historia, o máis importante que lles deixou aos veciños de Cova aquela real cédula de Felipe II foi que nela quedaron fixados para sempre os límites dos seus montes comunais. Hoxe, aquí nesta terra que os seus antepasados defenderon con sangue, segue facendo libremente o gando desta explotación en extensivo e ecolóxica que chega ata a cabeza de Manzaneda. Na nosa primeira historia, coñecíamos a unha muller disposta a loitar polo dereito á identidade do seu fillo. Despois vimos como os veciños de Cova loitaron polo dereito á propiedade dos seus montes comunais, que hoxe chegan ata aquí, ata o alto de Manzaneda. Hoxe Manzaneda é coñecida por ser estación de esquí e porque aquí están situadas as antenas e repetidores de radio e televisión que retransmiten múltiples mensaxes. Esas mensaxes circulan amparadas polo dereito á liberdade de expresión e de pensamento. Ese é un dereito relativamente recente polo que loitou o protagonista da nosa seguinte historia. Manuel Curros Enríquez logo vai facer 15 anos. O seu pai é o escribán de Celanova e quere que o fillo comece a aprender xa as leis e a disciplina do oficio. Hoxe mandoulle copiar un documento para que se vaia familiarizando coa linguaxe e os formalismos xurídicos. Pero a Manuel, nada do que seu pai lle di desperta a súa atención. A súa mente está fora do mundo de tradición e orde que representa o seu pai. O que lle
lle gusta é buscar palabras para expresar o que sente cando observa a injustiza na que viven a maioría dos veciños e, sobre todo, os labregos dos arredores de Celanova. Nun descoido, caille unha gota de tinta no documento orixinal que estaba copiando. Como noutras ocasións, a reacción do pai non se fai agardar e bota man do que ten máis próximo. Nesta ocasión, un braseiro. Aos 15 anos Curros tivo que abandonar esta casa fuxindo da furia do seu pai, un carlista autoritario que o sometía a malleiras frecuentes. Marchou a Madrid vivir co seu irmán Ricardo e ali estudou o bacharelato e comezou a carreira de Dereito, que non chegou a rematar nunca. Daquel Madrid, Curros volveu con 3 amores que non abandonaría na vida: a súa dona, a poesía e a liberdade. Curros xa leva 2 anos en Madrid. É un mozo de 17 e anda escribindo os seus primeiros poemas. Aqueles primeiros versos nacen do sentimento de liberdade que experimenta despois de romper co autoritarismo paterno. Sente que se aveciña o tempo dos espíritus libres. En setembro dese mesmo ano, 1868, triunfa en Cádiz a Revolución Liberal, coñecida como a Gloriosa, que supuxo o desterro da raíña Isabel II e o inicio do denominado sexenio democrático ou revolucionario. Cando se aproba a Constitución do 1869, moitos intelectuais, políticos e cidadáns senten que chegou o momento de exixir o respecto polos dereitos individuais, como a liberdade de expresión ou a liberdade de culto. Curros xa tiña daquela moi claro que a liberdade, o avance social e o progreso eran o único camiño que podía seguir o ser humano para atopar a redención. Pero as forzas reaccionarias, e especialmente o clero, non se ían render tan facilmente. Curros regresou a Ourense aos 27 anos en 1878 para traballar como funcionario de Facenda. Un ano antes gañara un certame literario nesta cidade co poema A Virxe do Cristal. Aquel premio levouno a tomar unha decisión irrevocable: ser poeta galego. E Curros puxos a escribir Aires da miña terra. A primeira edición de Aires da miña terra agárdase na Real Academia Galega que Curros axudou a crear. Este libro publicouse en 1880 coa autorización do Goberno Civil e cunha subvención da Deputación. Claro que daquela a Deputación non era a que máis mandaba na provincia. Nunha época na que a independencia do Poder Xudicial era impensable, é de lei dicir que tanto o proceso como a sentenza condenatoria contra Curros saíron en realidade deste pazo episcopal. Cesario Rodríguez é bispo de Ourense, cabaleiro da Gran Cruz de Isabel a Católica e senador do Reino. Hai pouco que chegou ás súas mans un exemplar do libro Aires da miña terra. No dictame que lles encargou a 3 teólogos de notoria ciencia, conclúese que o libro contén proposicións heréticas, blasfemas, escandalosas e algunhas outras que merecen outra censura. O bispo non especifica a que outra censura se refire, pero está claro que só pode falar da censura da xustiza. Non dubida en empregar todo o seu poder. Reproba e condena o citado libro e prohíbelles a todos os fiéis da diocese a súa lectura e posesión. Pero realmente que ten de pecaminoso ou de blasfemo Aires da miña terra? Porque o escrito do bispo non o di, pero si nomea un poema que se titula Mirando ao Chao, no que un deus, xa ancián, ao ver en que se converteu o mundo que el creara, exclama: se eu fixen tal mundo que o demo me leve. Homes esfameados, emporras mulleres, espigados nenos que non saben ler. En fin, tantas cousas que non deben verse, que Dios arrepiado e as cruces facéndose, coñecida a causa de que o inferno medre, meteuse na gloria dicindo entre dentes: se eu fixen tal mundo que o demo me leve. A pesar de que formalmente non foi acusado por ninguén e de que o fiscal propuxo a absolución, Curros Enríquez está diante do xuíz de primeira instancia de Ourense, Manuel Mella Montenegro, para responder á denuncia eclesiástica do bispo, para que en Aires da miña terra contén proposicións heréticas, blasfemas e escandalosas. Curros afirma que os seus versos denuncian as injustizas do mundo. Nunca pretendeu atacar ningún dogma nin culto relixioso. Pero o xuíz ten a decisión tomada.
condena a Curros a 2 anos, 4 meses e un día de prisión correccional e 250 pesetas de multa, así como a inutilización dos exemplares de Aires da miña terra, porque no poema Mirando o Chao induce ao desprezo do supremo ser e do sumo pontífice. O abogado de Curros, Manuel Paz, argumenta que en todo caso a intención do poeta é satirizar o falso concepto de Deus. Na sentenza, o xuíz non especifica por que frases ou palabras concretas se condena a Curros, polo que deixa o poeta nunha situación de total indefensión. Aquí, na Rúa San Domingos, estaba a audiencia de Ourense cando o xuíz Mella condenou a Curros. Aquela sentenza non foi máis ca unha fraude legal para castigar a Curros pola súa valentía ao denunciar que a xerarquía da Iglesia Católica acumulaba riquezas mentres que a maioría dos fiéis vivían na miseria. Iso sí, coa promesa da gloria eterna. As persecucións por motivos relixiosos foron unha constante na historia de España ata hai ben pouco. A Igrexa sempre tratou de utilizar a lei para blindarse fronte ás críticas dos que non compartiron os seus dogmas. Cando condenaron a Curros, estaba vixente este Código Penal de 1870 que no seu artigo 240, apartado terceiro, di: incurrirán en las penas de prisión correccional en sus grados medio y máximo y multa de 250 a 2.500 pesetas el que escarneciere públicamente alguno de los dogmas o ceremonias de cualquiera religión que tenga prosélitos en España. Con esta lei na man, que podía facer Curros para demostrar que el só quería denunciar o comportamento da xerarquía eclesiástica e non atacar ningún dogma da religión católica? O poeta enfróntase a un momento crucial da súa vida, o xuízo de apelación que se vai celebrar na Audiencia da Coruña. Curros é un home loitador e firme seguidor dos postulados liberais. Nesta ocasión vai ter a axuda inestimable do seu abogado e amigo Luciano Puga, que é quen o vai defender. O abogado é optimista. Está convencido de que a lei lle vai ter que dar a razón a Curros e, ademais, confía nos argumentos que vai expoñer ante o tribunal. O 11 de marzo de 1881, a Audiencia da Coruña, como Tribunal de Apelación, escoitou os argumentos do abogado de Curros. Aquel xuízo é famoso pola defensa que Luciano Puga fixo da obra de Curros e do que deben significar as liberdades de opinión e de expresión. Luciano Puga empeza a defensa de Curros na Audiencia da Coruña con preguntas como esta. O que se xulga é se Curros pecou ou se cometeu un delicto. Porque se pecou, só pode determinalo a Igrexa, pero a comisión dun delito só pode determinalo un tribunal de xustiza. Tamén se pregunta como é posible que unha insinuación da autoridade eclesiástica poida converter en delicto o que ata ese momento era inofensivo para a xustiza. Pero o abogado de Curros vai máis aló. Di que os versos galegos non poden xulgarse traducidos ao castelán porque perden o seu sentido orixinal. Así, a expresión "se eu fixen tal mundo que o demo me leve" non é ningunha blasfemia. Expresa só a amarga sorpresa de Deus, vendo o grao de perversión ao que chegou o mundo que el creou. Luciano Puga está convencido de que os defectos formais do primeiro xuízo e as argumentacións que acaba de expoñer non lle deixan outra saída ao tribunal ca a absolución do poeta. Luciano Puga ven eufórico co resultado da sentenza. O xuíz soubo plasmarnos considerandos o respecto á liberdade de cultos e á liberdade de expresión. A sentenza conclúe que os feitos denunciados non son constitutivos de delicto por non escarneceren nin atacaren ningún dogma católico, polo que ordena devolverlle ao editor os exemplares secuestrados de Aires da miña terra. É posible que naquela sentenza absolutoria da Audiencia da Coruña pesase tamén a presión popular que vía detrás do proceso a vinganza do clero máis conservador e retrógrado. Curros seguiu escribindo e loitando pola dignidade de Galicia e dos galegos. Nesta escultura da Sorei, o poeta simboliza a loita universal pola xustiza e pola dignidade de todos os seres humanos. Conforme á Declaración Universal dos Dereitos Humanos aprobada en 1948 polas Nacións Unidas, desde o nacemento, todos temos dereito á vida, á liberdade e á seguridade.
Todos somos iguais ante a lei sin distinción ningunha de raza, sexo, relixión, opinión, orixe social ou posición económica. Estes dereitos están recollidos nas principais constitucións democráticas do mundo, e tamén na española, e no noso Estatuto de Autonomía. Desas dúas leis básicas nacen as garantías dos nosos dereitos fundamentais, entre eles o dereito a usar o noso idioma. Di o Catecismo do Labrego de Lamas Carvajal, condenado polo mesmo xuiz que condenou a Curros, que os que sofren a persecución da xustiza son os mesmos que lle fan fronte aos que mandan. Someterse aos desexos do poder foi sempre o máis seguro, xa fose o poder dos donos dos pazos ou dos donos dos campanarios. Dar a cada quen o seu segue sendo hoxe un bo ideal de xustiza, pero tampouco hai que esquecer o que dicían os nosos vellos. Vale máis un mal acordo ca un bo preito.